memoria histórica, recollimos ese agasallo que nos lanzaron e hoxe podemos disfrutar desta magnífica publicación. Non teño outra cousa que dicir que dar as grazas a Regadusa e as persoas comprometidas ca memoria por facer posibles cousas como estas. Teño que agradecer, eso sí, a presencia hoxe entre nós da súa filla Lucrecia. É unha honra que esteas aquí, que nos podas acompañar e que compartas con todas nós pois, a memoria do teu pai. Xunto con todas e todos vós e xunto coas asociacións da memoria seguiremos traballando para non dar un paso atrás por todo o conseguido durante estes 4 anos poñendo o foco, facendo política de memoria. É un libro moi completo que nos devolve a imaxe desta persoa, de José Casal, represaliado, encarcelado. Con memoria histórica estamos falando do labor da sociedade civil que ao longo de décadas mantivo viva moitas veces na clandestinidade, é dicir, foi moitas veces memoria clandestina, porque había medo a falar, naturalmente que había medo a falar, mesmo había medo a lembrar en ocasións. E as vítimas do terror fascista do 36 mantiveron nas familias con dedicación casi, diríamos, amorosa, esa memoria. A lembranza emocional, a intimidade, a dor colectiva, mesmo tamén, ás veces, a ledicia por algúns actos de resistencia verdadeiramente gloriosos dos que temos que falar tamén, porque non todo foi resistencia pasiva, houve tamén reaccións, algunhas simbólicas, pero outras verdadeiramente atrevidas. O que fixo José Casal cando escribiu naquel cuaderno dos que na miña época escribíamos na escola, o que fixo foi trasladar ao papel a memoria viva da súa experiencia vital durante os anos de cativerio. Ese exercicio de trasladar con precisión, con datos, para evitar que esa memoria volátil que temos, que co tempo vai se facendo cada vez máis débil, que quedase aí e que quedase nítida, non solamente para os seus fillos, sino tamén para a sociedade. Porque algunhas veces, cando imos solamente aos feitos xenéricos, esquecémonos de que detrás deses feitos xenéricos hai homes e mulleres, non? Que sufren. E eu creo que eso é o valor que ten fundamentalmente o manuscrito de Tío Pepe.